A Agrupación Futsal de Ribeira, en colaboración co Concello, organizará o vindeiro día 28 o primeiro trofeo de Nadal de fútbol sala Cidade de Ribeira. Será un torneo exprés con partidos moi curtos para darlle participación a todo o mundo. Ademais da deportiva, o evento ten unha vertente solidaria. A iniciativa que xurde na Agrupación Futsal Ribeira da que eu son presidente, levamos organizando a Liga de Fútbol Sala daqui nos últimos anos, levamos 28 edicións porque antes se organizábase a través de outras asociacións. Entón, este é un deporte que ten moito arraigo en Ribeira, sempre foi pionero o noso concello no tema do fútbol sala, xa en equipos federados, en torneos de 24 horas, 36 horas, etcétera, etcétera. E este ano, pois, como normalmente nestas datas navideñas solemos facer un parón, hasta despois, digamos, de Reixes, polo tema das festas e todo eso, pois a inquietude de varios compañeiros que participan na Liga era de se non podíamos facer algo que fora destinado precisamente a causas solidarias para a xente máis desamparada. En principio temos confirmados varios equipos de Ribeira, tanto masculinos como femininos, e tamén temos de outros concellos, como pode ser o de Rianxo. De momento temos a inscripción totalmente gratuita e aberta hasta o día antes da celebración do trofeo. Aínda que a inscrición é gratuita, tanto os participantes como os espectadores poderán doar alimentos non perecedoiros, xoguetes e material escolar. Todo o material recadado será distribuído entre asociacións benéficas por parte de servizos sociais. Por medio de nós, da miña concellería, pois facer chegarlle a xente, a familia máis necesitada, sobre todo a nenos, que nestas fechas sempre é cando máis ningún neno debería estar sin un xoguete, pois facerlle chegar todo o que se aporte o que leva a xente ese día. Por medio do deporte, pois creo que é unha boa iniciativa facer un deporte solidario e ao mesmo tempo eso, pois cooperar. Cáritas, Cruz Vermella, ICE Renovación e Dignidade Ribeira beneficiaránse deste torneo.